amigo. ¿Qué tal, hombre? ¿Qué tal? Qué alegría verlo. Bueno. ¿Qué tal? ¿Cómo andamos? Bueno, Bueno, así. Gentes aí, Troixi a roda. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo foi a semana? ¿Qué tal? A semana, bueno, máis ou menos. Vale, pero a ver, conteme algo, conteme, que fixeron polo Día dos Namorados? Que fixeron? O día dos namorados? Claro, o Día dos Namorados. Que día foi? Vale, como que día foi? O miércoles, o 14, que día vai ser? 14. 14. Fixemos callos. Ora, home. Fixemos callos. Non tú que fixeche, cocido, eu. No, non de comer, hombre, non de comer. Estou dicindo que fixeron en parexa para mantir a llama do amor aí viva. Xa me entende aí. A llama do amor. Claro. Xa para rachá. Eu non preciso trapalladas desas. Ai, non. Eu a miña generosa tiño a toliña por min. Tena loca. Ala. Sí. Moi bien. Soy loca con mi loca, loca, loca. Así bien. la teño. Está loquiña por mí. Xa vexo, está descontrolada. Qué maravilla. Pero digo, desde cando ten usted así tan loca? Teño de toda a vida, pero... Sí. Últimamente, hai uns 4 ou 5 días pa cá. Como? Meu amigo, ese é como se tuveramos 20 anos. Achego a ela e tráeme como unha vara verde, carallo. Treno como vara. De verdad, achego yo os meus labios aos dela. Dios, eso é lume puro, amigo. Pasión pura, me cago a la vida. Ostras, cousa rara, pero... Ostra, cando se achega a min, hasta estremece. Estremece. E ten un brillo nos ollos que eso miro pa ela e parecen dous espellos. Esa é unha maravilla. Brillo nos ollos. Vale. Que cousa. Pare. Xa estou Déxeme recapitular. Di que fai uns días que está con escalofríos. Dos pés tenos sempre fríos. No. Ela, o outro día, meteuse na cama, puxo os pés no cu, saltei, a pau me levanto me camesita. Ten os pés fríos sempre. Escalofríos. No, pero escalofríos. Nada, da igual. Vale. Sí. Aparte, estáme dicindo que leva cun cuadro febril máis ou menos de 3 a 4 días de evolución, non? Cuadro temos un ali na entrada da No, casa. coño, non. Os ciervos. No, que ten calor. Pa calor ten carallo, depois, o que hacer, desfagemos a cama toda. Vale. Parece que anduvo ali o jabalí. Non fai falta. E aparte dime que ten respiración agitada tamén. Me acercar eu a... Ollos chorosos. Sí. Ollos chorosos tamén. E bajóanlle de cariño ao mirar para min. Xa. Pois eu, Sabedes o que é? Sardo, Pasión pura. Sardo, Que? ten un problema. Quen eu? No, dígalle a generosa cando chega a casa que me veña por aquí pola consulta, pero que veña urgente. Por consulta. Que veña por aquí, claro, que teño que vela. Pero por qué? Home, por qué? A ver, polo que me está dicindo, generosa ten un cuadro clarísimo de gripe A, non lle está enamorada, lle gripe A, non me faga moito caso. Non me toco, carallo. Non lle toco nada, non lle quero tocar nada, pero... Eu pensei que era amor e a catarro. Claro, con razón, Usted estou agora cavilando. pensou que era amor, pero é gripe A. Claro, porque cando estábamos na cama, ela tiña unha respiración agitada. E eu pensaba que era outra cosa, pero depois... Dixo, a reventar, A cabrón. reventar. Non era un orgasmo, é a gripe A, Lizardo. Sí. Bueno, igual non nos conte máis detalles que non fai falta chegar a Ahora tal. sí que me vou de bon. Bueno, o caso. Quen? Viña algo a consulta ou... Ai, sí, coño. No, digo eu, pois. Veñémonos a falar, Podes a falar máis e ya tarde. Veño porque quero que me faja unha mamografía, home. Unha? Mamografía? Pero como llevou fuera unha mamografía, animal? Pois terá-me que fazer usted o que ten que saber, ou tío que lle diga eu. Pero onde sacou usted que ten que fazer unha mamografía? Home, pero... É que díxemo a rapaza esa que está ali na porta da entrada, a socorrista. Na porta de entrada, que socorriste na porta de entrada? Unha canta cunha jorra que ten unhas gafas de... Auxilio! Que lle pasou? Auxilio, que chamas a rapaza Auxilio, hombre. Auxilio, Genoveva, eu que sei. Canta cunha jorra ali. Dios mío, Díxome, que vergonha. cando entrei, dixo, vai ao médico e que lle faga unha mamografía. Pero como lle iba a dicir Auxilio de seguridade que hai que fazer unha mamografía, Lizardo? Pero eso non pode ser, home. Díxome en galego. Espera que vou a chamar porque... Espere. Ten o número dela. Home, quedamos a veces. Están todos conectados. Hola, Hola, Auxilio, que tal? Sí, mira, son vellino que estou aquí na consulta. Sí. É que chegou aquí Lizardo
Claro. Sí, Lisardo. Que sei que lle mandaste... Hostia, pero fixo cheso. Home, por favor, de verdad. A ver, a muller hai que ter paciencia, dile así algo bruto, pero... Xa. No, ven, contame a min. Sí. Bueno, pues nada, veña, tú tranquilízate que xa falou con ele. Veña, despois tomamos un café, veña. Hasta loguiño. Adiós, guapa. Pero que? Vai-me facer a mamografía ou...? Mamografía. Vai xeso. A mamografía hai que lle fuera este pero da cabeza. Como? Vamos a ver. Auxilio díxolle que fora ao médico que se viñera a mirar, porque sei que é usted un mamón. Non me morde, que é un mamón. Como? Eu non sei que lle fixo, pero... Non precisas a historia. Pero como lle vai dicir eso? Pero que se ten un cabreo que non colle en sí a muller, sabe Dios o que lle fixo, porque está alteradísima, Colle, sí, estará hinchada. Eu non lle fixe nada. Eu só quería que me cambiaran o bocadillo. Volveronme a dar o bocadillo de mortadela. Mira que lle te dito que non quera mortadela, volveronme a dar o bocadillo de mortadela. E dixille ali que quería... Bueno, collínlle porra as esposas. Hombre, me cago en la leche, se colla porra as esposas, tira que se enfadar, digo. Pero foi unha broma de nada, entendas, Chaves perdeu unha sela, a min que non me diga nada. Pero perdeu as chaves das esposas tamén. Eu que sei, ela... Pero díxolle que era un mamón. Que sei que é usted un mamón, por eso dixo, vai ao médico mirarse que é un mamón. Onde vai a Josu, onde vai a socorrista. Bueno, poñere No, vada. é auxilio, non se... Auxilio, vou ayudar eu. Non se poña así. Como dixo a miña cara, que son eu un mamón, pero ti parece normal. Tiña un amor... Pero ti que metes a traballar aquí, home, chamarme mamón a min, que son un home respetable e pajador, home. Deixame a pillar. Ai. Deixame a pillar. Que cabrón se colle sempre, Non vou deixar que marche.